Queríamos hoxe era expoñer unha vez máis, é certo que a temos presentado máis veces a nosa alternativa de rede pública de escolas infantís, pero queremos poñela en relación coa implosión demográfica do noso país, dado o seu evidente carácter de conciliación, e tamén nos gustaría trasladarvos unha serie de comentarios que temos sobre o funcionamento do Observatorio Demográfico, onde participamos dende o primeiro día. O que sí temos claro é que no contexto demográfico galego que xa non é preciso definir máis, pois debemos apostar claramente por unha rede pública e gratuita de escolas infantís de 0 a 3 anos e, a súa vez, pola consecución de permisos de maternidade e paternidade cada vez máis alongados e iguais. Se parecennos que estes dous elementos son dous eixos fundamentais do pacto que a oposición, que xa somos alternativa ao goberno de Feijóo, pois debemos ter. Estes dous elementos son fundamentais, un pacto pola conciliación real. En Marea, cando falamos de demografía, sempre dicimos que o colapso demográfico galego, máis que unha maldición que parece non ter fin, pois é un síntoma do colapso do país. En ese sentido, consideramos que con políticas orzamentarias adecuadas, cunha recuperación do investimento público que co goberno Feijóo non deixou de caer a respecto do PIB, pois que podemos incidir nesa realidade. Por iso falaba de pacto desa alternativa que somos a oposición. A realidade que continúa a emigración no noso país é que esta ten un efecto especificamente demoledor para a fecundidade, porque a franxa de idade que está entre os 25 e os 39 anos, onde a maioría das mulleres galegas é cando decidimos ter descendencia, é a que máis descende, é unha das que máis descende dende 2008, na que acadou o seu máximo, e isto, pois, o resultado é que temos unha taxa de fertilidade das máis baixas do mundo e que o número de fillos por muller está en 1,13. Así, pois, nos consideramos que a isto se lle pode ter remedio, se lle pode poñer remedio, perdón. Unha das medidas que ten impulsado o goberno galego, ese observatorio demográfico, sempre fomos críticas dende En Marea con el, no sentido en que consideramos que sí é positivo seguir afondando no estudo e no coñecemento desta realidade demográfica, pero que o máis urxente é poñer medidas decididas por riba da mesa sobre algo que xa hai tempo que está ben descrito. Aínda así, pois xa digo, dende o inicio comezamos a participar neste mesmo observatorio. Aportamos pois unha serie de persoas expertas, de economistas fundamentalmente, que traballan nos 5 grupos de traballo que ten dito observatorio, que son mocidade, apoio ás familias, envellecemento, emigración e inmigración e mundo rural. Pero xa dende o inicio criticamos especificamente que non houbese un grupo específico de igualdade de xénero e máis outro de emprego, que nos parecen dous fundamentais que teñen que ver especificamente coa crise demográfica. Para nós sería fundamental que se traballara especificamente en igualdade de xénero e de emprego. Ademais, temos tamén outra serie de consideracións, como é que a Xunta debería implicarse máis na produción estatística, non simplemente poñer o IGE a disposición do observatorio, e que cumpriría afondar en temáticas estadísticas como é a contabilización do valor do traballo de coidados, que é algo que sempre temos reclamado. E igual, pois tamén observamos no desenvolvemento do traballo dos grupos de traballo que hai como certas liñas xa fixadas e agardamos a ver que pasa no vindeiro pleno do observatorio, pero tememos que non se vai a afondar en eixos que fagan realmente que o goberno logo teña políticas transformadoras a respecto do que ten feito nos últimos anos. Así, pois, nos non imos renunciar a poñer por riba da mesa as nosas alternativas. E consideramos, como digo, que traballar na igualdade real de xénero é un eixo fundamental para conseguir que se deteña esta crise demográfica, porque un dos elementos fundamentais que a produce é a desigualdade social da muller, que na práctica non temos a capacidade real de decidir cando e como ter descendencia. Entre os factores fundamentais está a persistencia da desigualdade no traballo remunerado. Temos presentadas numerosas iniciativas para reducir a fenda salarial, para eliminala, e isto está constatado que nos estados nos que hai unha menor fenda salarial ou nas que prácticamente non existe, pois hai unha maior taxa de fecundidade. As taxas de fillas por muller achéganse máis á taxa de reproducción da poboación. Nos estados que teñen este tipo de falta ou de brecha salarial ou que a teñen moito menor están en 2,1 fillos por muller.
Así, pois, un elemento tamén central é que consideramos dende En Marea que debe ser un eixo do novo goberno do Estado é a derogación das reformas laborais regresivas, especificamente da de 2012. Neste sentido, os votos de En Marea cun sí á moción de censura foron votos para un sí á derogación desa reforma laboral que para o noso país pois supuxo a consolidación da precariedade. E no que ten que ver ca fenda de xénero, pois xa temos sinalado moitas veces que dende 2014 volve a agrandarse esa fenda de xénero e isto non é tolerable e moito menos se poñemos en relación coa crise demográfica. Tamén vendo, ademais, por idade, cando se manifesta a fenda de xénero, observamos que hai unha penalización evidente da maternidade no mercado laboral. E para isto, pois, tamén hai que lexislar especificamente. Pero, en fin, tamén compre traballar no eido dos coidados, porque a división sexual do traballo non só se dá no traballo remunerado, evidentemente, senón, sobre todo, en que a muller se lle confiren case sempre e case en todas as sociedades, pois máis ese traballo de coidados, esa desigualdade é evidente e, polo tanto, os recursos de conciliación tamén son recursos para a igualdade. Temos que traballar en dous planos, na socialización deses coidados, nun cambio de sociedade que permita ter tempo para a vida, pero tamén no desenvolvemento de servizos públicos que posibiliten pois que, por exemplo, a crianza de nenos e nenas teña apoios para a familia, esa actividade. Así, pois, dende sempre, nos propuxemos unha rede pública e gratuita de escolas infantís de 0 a 3 anos que veña acompañada dun plan orzamentario. Propuxémoslle a Xunta un plan para desenvolver esta rede de aquí a 2020. Sempre nos negaron, dende o Partido Popular, sempre nos votaron en contra desta iniciativa, e parécenos fundamental porque hoxe xa o servizo social máis demandado, e a demanda non deixa de medrar ano a ano. Este ano hai 450 solicitudes máis que o ano pasado no que son as escolas da Xunta. Temos a 31 de maio de 2018 que das 13.207 solicitudes presentadas acadaron praza para o curso vindeiro 8.292. É certo que temos que esperar a que remate o prazo de matrícula e ver que lista de agarda hai finalmente, porque hai persoas que solicitan en distintas garderías, pero o ano pasado, en 2017, a lista de agarda en setembro, no que é as garderías públicas, as escolas infantís públicas, chegara a 1.178 nenos e nenas. Entón, que sucede? Temos constantemente unha altísima demanda deste tipo de servizo, a oferta non é homoxénea no territorio, hai zonas nas que, digamos, hai prazas libres e outras cun acusado déficit de prazas, por exemplo, a cidade de Lugo ou a cidade de Vigo, e, fronte a isto, a Xunta o que fai, o que fixo nos últimos anos é consolidar a aposta por o modelo de concerto e privatización, é como trasladar o modelo de concerto tamén ao ensino infantil, co famoso bono concilia, que é sufragar unha praza nunha gardería privada, pero é que nin sequera este cubre toda a demanda, porque aínda que sí é certo que se conceden todos os bonos que se piden, que sucede? Que non hai tampouco oferta privada suficiente en todo o territorio, polo tanto, nin sequera con bono concilia se acada o que dicía o conselleiro Rei Varela, dixo especificamente que se lle permitiría ás familias escoller libremente a escola que queren levar os seus nenos. Isto é imposible, polo tanto, é un desideratum, é como querer trasladar ese modelo de ensino concertado, esa falsa idea tamén ao ensino infantil. Tamén constatamos un fracaso da implantación das escolas infantís en polígonos industriais. Prometéranse 7 garderías a inicio de legislatura. Na convocatoria das axudas para o ano anterior só se acolleron 2 proxectos, Río do Pozo en Narón e o polígono da Tomada. Este ano, novamente, vemos tamén na resolución das axudas que só hai 2 proxectos, outra axuda para este da Tomada e outro para unha gardería en Mos. Para nós, parecennos fundamentais este tipo de garderías de empresa como recurso de conciliación, pero consideramos que o fracaso se debe a que non se consensuou cos axentes sociais o seu despregamento, non chega con publicar unha orde de axudas. Tamén temos dúbidas sobre a viabilidade do sistema de casas niño máis alá de 2019, en que remata a experiencia piloto. Ademais, faltalles un proxecto global de ensino, a pesar de que consideramos que é un bo recurso, que sempre o defendimos, e tamén consideramos que esa rede pública de 0 a 3 anos debe tamén garantir o dereito ao coñecemento da lingua galega, un dereito recoñecido estatutariamente, non se garante por a escasa presenza do galego no ensino infantil. Mentras non haxa esta rede de
de ensino infantil pública e de acceso para as familias que o desexen, tamén foi limitante no acceso á suba de prezos, que se acabaron volvendo a actualizar co IPC, e ademais tamén consideramos que se debería modificar o baremo porque debe potenciar máis na adxudicación de puntuación a quen ten poucos ingresos. Por lo tanto, tamén faremos algunha proposta nese sentido, mentras non haxa esa rede pública que para nós, repito, é un eixo central do que debe ser a alternativa ao goberno do PP que xa representamos a oposición, e debemos orientar o orzamento nese sentido. E é que vendo os orzamentos da Xunta de 2018, se temos en conta as axudas para o bono concilia, as axudas a mantemento de centros que dependen de entidades privadas e unha serie de axudas a este tipo de rede, digamos, concertada entre aspas, nos consideramos que se podería orientar cara a esta rede de ensino infantil. Un exemplo, a propaganda tamén se debería eliminar, porque o ano pasado lembremos que a Consellería de Política Social destinou 700.000 euros para unha campaña de fomento da natalidade. Son 700.000 euros e prácticamente o mesmo que destinou nos orzamentos de 2018 para a reforma da Escola Infantil de Santa Susana en Santiago. Para nós, pois, a propaganda sobra e, por certo, ademais, que no vídeo da tarxeta benvida deste tipo de campaña non aparecía ningún home e non aparecía ningunha muller aleitando ao seu fillo. Parécenos que por riba se fan campañas que fomentan pois a desigualdade. Así que, nada máis, moitas grazas por escoitar a nosa proposta sobre as escolas infantís. Bueno, nada máis non, se tedes algunha pregunta. Sí, de estadísticas nos reclamamos especificamente que se traballe e que o impulse a Xunta na valoración do traballo de coidados. O IGE si publicaba o que se chama conta satélite de valoración do traballo de coidados. Creemos que se debe retomar iso, pero ir máis alá e que a Xunta impulse unha valoración real en termos monetarios do que significan os coidados, que pois nas estimacións máis cautas levaríannos a un 45 ou a un 50% do PIB. E despois tamén pois constatamos que no deseño do guión do documento que entendemos que se vai elaborar, que será un documento global de todos os grupos de traballo, pois vimos como que en algún grupo de traballo era difícil introducir pois novas temáticas e consideramos ou temos a sospeita de que quizáis xa haxa pois unha serie de medidas que se vayan propoñer e que non señan medidas que vayan ao fondo dos problemas. Pero, bueno, esta é unha suposición, vendo como se desenvolven os traballos, nos seguiremos participando no observatorio, e hai pleno do que o organismo completo, pensamos que para o mes que ven, pois estaremos atentas a iso. E, sobre todo, bueno, a nosa crítica principal é que non se crearan grupos específicos de igualdade, centrados na igualdade de xénero e no emprego. Nun país, ademais, no que o emprego ultraprecario, vimos como, ademais, dende 2013 as rendas empresariais empezaron a ascender a respecto dos salarios, e que na actualidade pois os salarios representan só o 42,7% do PIB galego. Este é un indicativo do que está a suceder co mercado laboral galego. Ben, nos votamos sí a moción de censura porque nos parece positivo que tamén para o noso país que se desaloxara ao Partido Popular do goberno. O que consideramos é que o pobo galego neste contexto de reformulación do Estado debe ter un papel protagonista, e dende iso pois traballaremos dende En Marea con ese obxectivo. Dicía que espera que se derrogue a reforma laboral. O que pasa é que non parece que vai a ser así, tendo en conta que se necesitaría unha serie de votos que, según a lei de ética parlamentaria, non vai dar. Non sei como esperan que Pedro Sánchez o novo goberno derrogue esa reforma dos números que hai agora mismo. Ben, nós non renunciamos a ese obxectivo porque nos parece que é un elemento fundamental. Despois, pois verase o resultado desa proposta, pero para nós é un elemento fundamental para que se cambien o curso
das cousas que levaron os últimos anos. Lembremos que non só estamos a falar dun goberno do partido quizáis máis corrupto de Europa, senón tamén de políticas que consolidaron a crise social. Non se recuperou a economía a nivel de base, a nivel de persoas, de familias, de maioría social. En Galicia aumentou a desigualdade coa crise. Polo tanto, para nós é fundamental a derogación da reforma laboral. Eu penso que en Marea está claro que deciden as persoas inscritas, decide o conxunto da xente, a decisión, ademais, pois xa foi tomada, a decisión en Marea xa foi tomada a prol dese proxecto de unidade popular que é a participación individual. O que fagan outras organizacións, pois penso que non. En Marea xa decidiu, penso que o que haxa a partir de aí, pois non teño máis que dicir. En Marea as persoas inscritas deciden sempre en todas as circunstancias, pero decidiron pois que se presentarían apoiando a autoorganización cidadana nas mareas locais, sempre que teñan mecanismos radicalmente democráticos e respondan a uns principios comuns. A partir de aí eu xa non podo dicir nada máis de que en Marea deciden as persoas que participan en Marea. Claro, é que eso é un elemento fundamental, claro, pero sería unha cuestión máis complexa que permitise termos horarios laborais que favorecesen realmente a conciliación. Mentras non os haxa, evidentemente as escolas infantís de 0 a 3 non as podemos tomar só como un recurso educativo, que para nós é fundamental esa parte, o papel educativo de 0 a 3 anos, e non facilitar pois o máximo horario posible a flexibilidade, que é tamén un problema que teñen as familias no que respecta ás escolas de iniciativa privada, que teñen menos posibilidades, depende da zona, a veces teñen máis. Entón, para nós o que é fundamental é abordar o tema dos horarios a nivel global. Unha reformulación do que é o modelo de sociedade no que vivimos, é evidente, porque a conciliación non é poder deixar ao teu fillo ou filla durante 8 horas nunha escola infantil. A conciliación é poder ter tempo para atender a túa descendencia, non? E ter horarios laborais e flexibilidade tamén a nivel de teletraballo que permita pois unha mellor conciliación. Claro, basicamente son obra da muller, porque aínda que se están incorporando, é certo, pois a crianza cada vez máis homes, esa foto non é fixa que dicíamos de que case soamente a muller se ocupaba dos coidados, pero sí que unha maioría, pois, por exemplo, no que temos un termómetro no que pode ser o coidado á dependencia, no que unha maioría de mulleres, sobre todo de máis de 53 anos, en torno pois ao, digamos, 70%, son as que se ocupan de persoas dependentes. Depende da franxa de idade, estánse incorporando máis homes aos coidados, pero fundamentalmente sí sería traballo feminino. En canto ás estimacións, seguimos a economista Carmen Castro, que participa tamén no observatorio por parte de En Marea, e ela ten estudado que en calquera estado, como mínimo, pois representaría entre un 45 ou un 50% do PIB, pero é evidente que fan falta máis estudios e fai falta pois esas medidas estatísticas que nos creemos que a Xunta debe impulsar. Tamén porque valorizalos, darlle valor monetario, tamén contribuiría a ver que valor teñen realmente na sociedade e a deixar que deixen de estar estigmatizados. Tamén a nivel de cando se prestan mediante emprego remunerado, tamén é do traballo máis precario que hai. Hai que lembrar tamén que o sector
das fundamentalmente empregadas do fogar non está aínda inscrito no que é o mercado laboral normal, as normas laborais normais, aínda compre moito avance. Bueno, gracias. Teño a voz.